Carril terá o seu primeiro albergue de peregrinos. A vila, tradicionalmente vencellada ao Camiño de Santiago, disporá dun punto de descanso para os camiñantes. O Concello aprobou o encargo da redacción do proxecto para crear unhas instalacións referentes e sostibles. Aprobouse agora a redacción do proxecto, aparte este proxecto vai levar unhas características para poder ser un exemplo de urbanismo sostible, con unhas características especiais que fagan deste albergue unha referencia en toda a comarca. Xa habíamos anunciado a intención de que pase a formar parte da Red Galega de Albergues da Xunta, que no que vamos a traballar conxuntamente. Do proxecto encargarase o arquitecto Iago Fernández. O Concello puxo os seguintes criterios: que sexa unha fiestra á illa de Cortegada e que se adapte á contorna. Que sexa unha ventá á illa de Cortegada, que os peregrinos en canto cheguen ao noso futuro albergue, o primeiro que van a ver a través da situación na que se encontra o enclave Cortegada é unha imaxe espectacular. Sabemos que o seu traballo estará en ese entorno, en facer un edificio urbanísticamente sostible, pero tamén con unhas características que teñen un impacto visual sostible, pero fermoso. O novo albergue situarase na construción próxima ao Centro Sociocultural de Carril. Ao lado do actual Centro Sociocultural de Carril, fai uns anos levantouse o esqueleto dun edificio, que a día de hoxe está feito, por eso tamén é bo que temos tanto o terreo como xa a estrutura. Tamén aprobamos, a parte da redacción do proxecto, acaba de aprobarse tamén o estudio de como está a estrutura, para ver en que punto se encontra a estrutura despois de 10 anos ali que estuvo parada esa obra. Creemos que non vai haber ningún tipo de problema por os primeiros informes técnicos xa que tuvemos do noso Departamento de Urbanismo. Concello de Vilagarcía e Xunta de Galicia xa tiveron un primeiro contacto para poder levar a cabo o proxecto. As novas instalacións cumprirán con todas as características exixidas polo ente autonómico para formar parte da rede de albergues galegos. Dende Rabella agardan que poida estar rematado antes do vindeiro verán.